Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. É moi difícil dar unha regra para as palabras acabadas en elo, porque hai unha gran maioría que se pronuncian abertas ou pechadas en función da zona. Pero non é incorrecto dicir que a maioría se poden pronunciar con E aberto, salvo algunhas poucas que só se poden pronunciar con E pechado. Estas son as cinco máis comuns: cabelo, camelo, felo, grelo e pelo. O resto ou ben só se pronuncian con E aberto ou poden pronunciarse das dúas formas. Só se pronuncian con E aberto amarelo, velo, cancelo, castelo, martelo, modelo, paralelo, pesadelo, sinxelo ou xurelo. E poden pronunciarse das dúas maneiras atropelo ou atropelo, cachelo ou cachelo, cogomelo ou cogomelo, pomelo ou pomelo, sarampelo ou sarampelo. A ver, tamén é certo que é máis común escoitar cadelo que cadelo e marmelo que marmelo. Aínda que é certo tamén que se di máis portelo que portelo. Sí, seino, é complicado, pero queda ca norma xeral. Nos grelos hai pelos do camelo e cabelos do felo. É tanto que é complicado. Dígocho eu.